Por este camiño de terra acceden a diario dúcias e dúcias de turismos, furgóns e camións que teñen como destino as distintas depuradoras de marisco que hai nesta zona de Tragove. O Concello de Cambados iniciou as obras de asfaltado desta vía. É unha obra importante, é unha obra grande, é unha vía ancha, son máis de 8.000 metros cuadrados de aglomerado. Están agora coas tarefas de preparación do terreo, como puidechedes ver. Están facendo o firme, asentando o firme, e xa, probablemente mañá, aproveitando que o tempo é bo, comezarán coas tarefas de asfaltado do aglomerado, que se prolongarán durante 4 ou 5 días máis. Este proxecto é unha bella reivindicación das empresas da zona, fartas de ter que acceder aos seus negocios por un camiño moitas veces cheo de pozas. Ali hai varias depuradoras de mariscos e traballa moita xente en elas, entonces hai o tránsito dos traballadores, o tránsito dos proveedores, o tránsito dos clientes, moitos son vehículos comerciais, vehículos pesados, e era un camiño, unha pista que estaba moi deteriorada polo material do que estaba feita, que era de xabre, e tamén polo sometida que está ás condicións climatolóxicas, non? Aí o vento e a chuvia e o mar traballan moito. A obra inclúe materiais acordes coas condicións adversas da zona ou tratarse dunha vía que está ao pé do mar. De feito, no proxecto, unha das mellores que se contemplaba era a dureza dese material do que se vai asfaltar, co aglomerado, que sea superior ao convencional, para permitir a durabilidade desa vía, non? E por outra banda, ademais do servicio importante que se vai dar a todos eses traballadores, clientes e proveedores, como dicía, o propio Concello vai a forrar moito en mantemento. A actuación supón un investimento de 67.000 euros con fondos procedentes do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Con estes traballos, o Concello dá por rematadas as melloras da rede de camiños de titularidade municipal da contorna do Porto de Tragove.